A Facultade de Humanidades de Lugo celebra por segundo ano un encontro profesional sobre a xestión cultural. Desde a creación do Grau no ano 2007, un dos seus principais obxectivos é definir máis claramente o seu espazo profesional e formativo. Por ilo, durante tres días e ata o Bindeiro Benres, expertos do sector debaterán sobre a configuración da profesión. Hacer un llamamiento a la reflexión por parte de todos los agentes implicados en la gestión cultural para que el sector profesional tenga un claro reconocimiento de su labor mediante una titulación que les habilite Un sector ou da cultura dinamizador económico esencial para a xeración de emprego e crecemento das cidades. Se si queremos cidades vanguardistas, se si queremos cidades con futuro, temos que apostar pola cultura porque son as que teñen capacidade de, de dinamizar eh, desde a perspectiva de ter unha cidade vanguardista, pois oido da, da cultura. As xornadas tamén afondarán no deseño e organización de eventos culturais grazas aos relatorios de especialistas xestores chegados de Córdoba, Valencia, Xirona ou Huelva, que tamén analizarán as particularidades da nosa provincia. Esta é unha provincia moi singular nese sentido porque contamos cun con abondoso número de concellos moi pequenos que moitas veces contan con dificultades por unha banda para ter programadores culturais, pero por outra tamén por esa carencia e falta de orzamentos para facer programación propia. A pesar dilo, a deputación axudou a dinamizar máis de 600 actividades culturais durante o pasado ano en toda a provincia.